noites, eu son Daniel Barallón e hoxe estamos no último partido de playoff o ascenso a terceira. Estamos no campo de Baltar, Portonovo, no que se xogará o Portonovo Sociedade Deportiva ante o Club Lemos. En canto a subir o colexiado, comezará o partido. Desfilan a miña dereita o Portonovo Sociedade Deportiva e de camisola Arlequín azul e branca, e o Lemos xogará de blanco riguroso. Os colexiados levan camisolas rosas e pantalón negro. Saludos entre os equipos e parece que se vai a mirar en que campo han de xogar. O que parece que o teñen ahora mesmo determinado. No, acércanse os capitáns de cada equipo. O colexiado supoño que enseñará a moeda, o que parece que está establecido como visitante. Sí, enseña a moeda, tira moeda e a ver que sae. Pues nada, parece que segue no mismo sitio, foto de rigor. Vamos a escoitar a Leti o a alineación. Foto de Portonovo Sociedade Deportiva, os medios da prensa facendo fotografías. E isto vai dar comezo. Está situado o balón no punto central, retiran a propaganda. E parece que vai sacar o Portonovo punto central. A miña izquierda xoga o Portonovo Sociedade Deportiva, a miña dereita o Club Lemos. Toca o Portonovo na defensa, recúa atrás ao seu Cancerbeiro. Están a pedir falta e o colexiado creo que vai pedir que sí. Tocaba Marcos Prado, o número 8. Colla Diego Padín, o Cancerbeiro do Portonovo. Achica o Portonovo arriba, busca o lateral, busca o pase, a defensa do Lemos está atento, o balón sae fora, balón po Lemos. Vai sacar de banda, saca o saque largo, cabeceaba o xogador do Portonovo. Ahora parece que intenta facer control o de Portonovo, parece que vai sair fora, efectivamente, sae fora o balón po Lemos. Temos que recordar que se están a xogar neste partido o último dos playoff, o ascenso a terceira. Ahora parece que se mancou o xogador do Lemos e o colexiado parece que non. Achégase o xogador do Lemos. Preocupándose do estado do xogador. Esta afición
afición do Portonovo volcado neste partido. Vémolo alá na grada ou naquela esquina. Pide balón o colexiado. Sacan un balón. Olemos gentilmente manda afora. O Portonovo fai o mesmo. Saca Olemos. Intentaba aí arrancarlle o balón, non o consegue. E ora Olemos no centro do campo. Pase en profundidade. Chega o xogador do Portonovo na defensa. Bate arriba o balón. Piden falta ao público. Nese agarrón o xogador do Portonovo. E a ver que di o colexiado. Asubíos por parte do público. Colle un xogador do Lemos o balón. Ahora dalle un xogador do Portonovo. E vai sacar o Portonovo. A falta. Asubía o colexiado. Centra. Cuidado aí. E a piques esquivo o Portonovo de facer o primeiro. Moi rápido. O Cancerbeiro do Lemos para sacarla fora. Será córner a favor do Portonovo Sociedade Deportiva. Pois non. A ver. Asubía o colexiado, manda arriba, segundo pau. Queda no medio e atalla o Cancerbeiro do Lemos. Manda o Celsa arriba. Vai a dar. Parece que o pensa. Vai a ceder o seu defensa. Toca o número 20 do Lemos. Levanta a cabeza, recúa atrás. A piques de perder o Lemos. Ven o xogador do Lemos. Pásalle o número 10. Recúa atrás o seu compañeiro, número 4. Este manda en largo e sae fora. O 17 non se pode facer con ela. Demasiado longo. Saca o Portonovo. Cabecea o xogador do Portonovo. Ahora o balón sae fora. Tocaba Charlie. E ahora quita Juan Barbeito. Ahora tengo balón Olemos. Colle balón o Cancerbeiro. O gardameta do Lemos. Pásalle a súa defensa. Intentaba aí presionar o xogador do Portonovo. Sen éxito. Ahora intentan atallar aí no centro do campo. O colexiado, ahora subía falta. A favor do Lemos, saca o Lemos rápidamente. Cabecea a defensa do Portonovo. Recúa a Diego. O Cancerbeiro. Saca arriba. Cuidado aí, a ver se pode chegar. Está atento a defensa do Lemos. Achican arriba o Lemos. Non sei se pitará falta. Non fai, di que continúe. Anda aí. E ahora sí pita falta a favor do conxunto arlequín. E tarxeta amarela para o xogador do Lemos. Amosa o señor colexiado. Falta a favor do Portonovo.
Está renqueante o xogador do Portonovo. A ver se se ergue, que non sea nada. Pode que se pon en pé. Vai sacar a falta o Portonovo. Coloca esa barreira. Golpea, eleva o balón. Non chega ninguén. O balón sae fora, balón para o Lemos. Saca en curto o Cancerbero do Lemos para a súa defensa. Toca o número 6 do Lemos. Presionado por xogador do Portonovo. Tela o número 4 do Lemos. Tiene que perdoar, pero a alineación non má. Ainda que a sei é difícil de estar mirando un papel de alineación. Vai sacar Juan Barbeito. O este o que pon o número 2. Tocaba Marcos Prado. Ahora recupera Olemos, cuidado, achica a defensa do Portonovo despois do centro. Do Lemos, sigue o ataque o Lemos, cuidado, atalla o Cancerbeiro do Portonovo. Diego Padín, que ten o balón. Pasalleras, súa defensa, manda arriba en longo, buscando o dianteiro. Atalla sin ningún problema o Cancerbeiro do Lemos. Achica rápidamente a súa defensa. Buscan o centro. Ahora aquí nesta banda. Chico o xogador Portonovo envía fora. Vai sacar o Lemos. Saca en largo. Intenta Portonovo, envía fora. Mandou na fora Marcos Prado. Ahora sacará o Lemos. Saca en largo, está na área, despexa como pode a defensa do Portonovo, envía fora e volverá a sacar o Lemos. Saca o Lemos, moi largo, cuidado, tocou o xogador do Lemos e saiu fora. Balón por Portonovo. Ten a Diego Padín, o Cancerbeiro do Portonovo. Vai mandar empurrada arriba, buscando os seus. Cabecea o xogador número 3 do Lemos. Ahora toca no centro do campo o Lemos. Manda, busca a banda. Intenta o desmarque. Cuidado, a piques de mandar. Cuidado, dispara o Lemos. Desviado. Moi lonxe da portería do Portonovo. Vai sacar o Cancerbeiro do Portonovo. Colle unha lixeira carrerilla. Golpea e manda arriba. Pasa de medianera. Está a dicir o xogador do Lemos que tocou con anterioridade o xogador do Portonovo. Efectivamente vai sacar o Lemos de banda. Saca rapidamente. Cabecea o xogador Portonovo, fai o mesmo o seu compañeiro. Ora busca a parede,
defende o Lemos como pode, xa o balón fora, e será balón para o Portonovo. Cabecea o Portonovo, ahora tamén o fai novamente despois de que tocar o Lemos achica o balón arriba, defende aí como pode o xogador portonovés. Non sei que hai protestas no público, xente que vai sacar o 3 do Lemos. O señor Cancerbeiro roba o Portonovo, subía, falta, e vai a sacar o Lemos. Falta a favor do Lemos, a subía o polo colexiado. A afición do Portonovo, a máis xoven, animando o Portonovo. Centra o Lemos, cuidado, perigo, pero xa é fora. Moi longo, non chega ningún xogador do Lemos. Sacará Diego Padín. Empurra o balón arriba, tocaba Dieguito, cuidado ahí, manda a grada o balón o xogador do Portonovo, leve, ahora volve a sacar o Lemos, defende aí como pode o Portonovo, esticando o balón arriba, as alturas. Este é o xogador do Lemos, fai o mesmo o xogador do Portonovo, volve a sacar o Lemos, busca a parede co número 10, intentaba o pase, pero saleu de largo. Atalla sin ningún problema o Cancerbeiro do Portonovo. Diego Padín sacou, ahora no centro do campo, ahora empurra aí, empurros entre os xogadores do Portonovo e Lemos, o colexiado fala con un xogador do Lemos, e será balón po Portonovo. Recúa atrás a defensa, achica o seu porteiro, recuando atrás, o porteiro manda arriba, buscando o dianteiro, achica a defensa novamente do Lemos, recúa atrás, manda o Cancerbeiro do Lemos, perdón, ahora fai o mesmo o Portonovo, están a pedir falta e o colexiado concede a falta. Sacalo Portonovo, a falta, tú atrás, pasalle a Diego Padín, o Cancerbeiro, toca Marcos Prado, volve a tocar o Cancerbeiro, cuidado aí, non se líe, toca o Portonovo, aquí no seu campo, volve a tocar, recúa atrás, cuidado, a piques de robar, o Lemos con ímpetu, ao final o balón sae fora, balón por Portonovo. Pexa como pode xogar o Portonovo, quédalle unha mágoa,
sae fora. Tocaba Timo. Saúlle fora. Volve a tocar a defensa atrás para o Cancerbeiro. Esta manda arriba. Perdoen. Defensa, piques de robar. A ver se pode. A ver. Aí na área. Moi protegido pola defensa. Cae. O público pide penalti. Ataca o Portonovo. Dispara. Bate no xogador do Lemos. A piques. Coidado. Ahora asumía falta o colexiado. Xa que aí renqueante un xogador do Lemos. Tendido no chan. Balón, pide o colexiado. Ten o Cancerbeiro. Do Lemos. Subió o colexiado. Saca de seguido. O Lemos. Buscando a banda. Despois de que tocar a defensa. Intenta o regate. Presiona o xogador do Portonovo. Empurra fora. Balón po Lemos. Rápidamente, toca de tacón, xogador do Lemos, pero o balón sae afora. Toca o Portonovo, ahora recupera o Lemos no centro do campo, un pouco máis adiantado do centro do campo, arroba aí o Portonovo. O número 7 manda a seu compañeiro, achica arriba buscando a punta, pero volve a achicar a defensa do Lemos. Recae novamente no xogador de Portonovo, ten o Diego, manda arriba buscando o lateral. Ahora comete falta, pero o colexiado non moza nada. Cuidado, despexa como pode. Ahora Diego. Ahora empurra o xogador. O colexiado non di nada o respeto. Sacará falta o córner o Lemos, Club Lemos. Vai sacar o córner. Jogada perigosa do Lemos. Eleva. Despexa un xogador do Portonovo na defensa. Ahora chica, intentan buscar o contragolpe, pero Lemos faise con ela. Aí creo que hubo de todo, tirado no chan, pero o colexiado non di nada. Ahora sí, asumía o colexiado. E di que falta a favor do Portonovo. Saca o Portonovo. Ten a Juan Barbeito. Intenta aí, regatea como pode. Comete falta. Asumía tarxeta amarela o xogador do Lemos. O señor colexiado, home de roxo. Tarxeta indiscutible. Falta que comete o xogador do Lemos. Falta a favor do Portonovo. Quen será o encargado?
varios xogadores. Parece que o número 7 colocas a barreira do Lemos. O Cancerbeiro sitúa a súa barreira. O público de Portonovo anima. Dispara, bate na barreira dos defensores de Lemos. Consigue centrar. Pasease pola área do Lemos. Volve a centrar e sae fora. Demasiado longo. Sae fora. Sacará o Lemos. Piden outro balón. E saca rapidamente. Minuto 22 da primeira parte. Está en táboas. 0-0. O colexiado non a subía, pero está a falar con un xogador do Lemos. Parece que non vai pitar a falta, senón a saída do balón. Sacará o Lemos. Tocaba o número 10. Ahora ven a contra do Portonovo. Intenta recuperar. Ahora Piques, pero está a defensa o xogador do Lemos moi atento. Cabecea o xogador do Portonovo, intenta o control, pero non pode coa defensa do Lemos. O xogador. O balón sae fora. O despexe. Vai sacar o Portonovo de banda. Anima o Portonovo, a chavalada. Colocan o Portonovo na área do Lemos. Bueno, na área, no campo do Lemos. A ver se se achega na área. O balón sae fora, aplaude a xente de Portonovo o esforzo que está a cometer. O equipo, os xogadores do Portonovo, e será córner a favor do Portonovo. A ver que acontece. Colga, primer pau, despexa a defensa do Lemos, empurra fora, despexa como pode. Volve a ser saque de esquina, córner. A valla segunda do Portonovo. Golpea, primer pau, cabecea, defensa. Recae o balón nun xogador do Portonovo. Ahora está a pensar o pase. A ver se pode colgar, pero sae fora. A menos intentou no aunque creo que tocou o xogador do Lemos. E volve a ser córner. Sí, volve a ser córner. Tocou lixeiramente o xogador do Lemos, polo tanto será córner. Tercer córner que fai o Portonovo. Volve a colgar, esta vez un pouco máis curto. Revolcábase o xogador do Portonovo. Laméntase os xogadores do Portonovo. E a xente de Portonovo aplaude o esforzo que está a facer. Ale, ale, Portonovo, ale, ale. Córner. Esta será na outra esquina. É difícil captar as imaxes, xa que pasa público. Estou sin ángulo. Cuidado, cabeceaba aí, a piques de sorprender. Ahora o balón vai sair fora. Fai indicacións o adestrador do Portonovo. E o balón é po Portonovo. Saca
saca rápidamente, envía, empurra fora o número 3 e volverá a sacar de novo o Portonovo. Toca aí o Portonovo, despexa a defensa, te vas a facer o idiota. Cuidado. Sentade vos, joder. Toca o Portonovo. Ahora está no campo do Lemos o Portonovo, tocando. Recúa atrás a defensa, achica o Lemos. Amaga aí o xogador do Portonovo. Volve a tocar no centro Portonovo. Volve a recuar atrás. Levanta a cabeza. Para o balón. Cédelle ao seu compañeiro. Busca aquí a banda. Vai un regate. Ahora recupera o Lemos. Presionado por dos xogadores do Portonovo. Recupera, pero colexado a subía. Falta a favor do Lemos. Busca o lateral, pase en profundidade, pero achica fora, botando a fora o Portonovo, saca rápidamente o Lemos, vai intentar colgar ou irse. Consegue, cuidado Lemos, que está na área, achica o Portonovo como pode, e o balón vai sair fora, se non o impiden. Balón por Lemos, saca rápidamente, que parece ahora que empezan a tocar, estar un pouco máis crecidos. Recúan o seu Cancerbero cando corre o minuto 28 da primeira parte. O defensor do Lemos, pase en profundidade, corta a defensa achicando o Portonovo, balón arriba, volve a tocar o defensor, recae novamente no Portonovo, intenta facer a parede, consego, a ver ahora. Boa xogada, intenta, ahora está moi protegido da defensa do Lemos, achícase tirando o xogador do Lemos para empurrar fora. Pide disculpas ao xogador do Portonovo e será balón por Portonovo. Anima as gradas de Portonovo. Portonovo, ale, pode oírse. Saca rápidamente, pasease pola área, pero atalla o Cancerbeiro do Lemos. Saca nun suspiro, arriba, buscando o punta, pero está atento o conxunto portonovés. Ahora non sei que pudo haber aí, non a subía nada. Ahora falta, por favor, señor colegiado. Saludo ao xogador Portonovo que recibeu a falta, pero aínda así será saque de esquina. Toca o Portonovo, intenta recuperala, non consegue. O Lemos achicando, volve a conseguir o Portonovo, pase da morte, toca o Portonovo, intenta o pase, pero está atento a defensa do Lemos, que envía arriba, corre o número 17, sae Diego, o Cancerbero Portonovo, enviando arriba, no campo do Lemos, tena o Lemos, ten ahora mesmo o número 23, regatea o xogador Portonovo, manda o 9, cuidado, ten que achicar a defensa, tirarse ao chan, enviada fora. Será córner a favor do Lemos.
ten que estar atentos na defensa o Portonovo. Joga arriba, cuidado. Recae o balón no Lemos, no xogador número 20, recúa ser Cancerbeiro, cando corre o minuto 32 da primeira parte. Empate a Taboas, 0-0. Toca o número 10, intentaba aí un pase da morte, normal que estuva achicando o Portonovo ese pase. Ahora ten o número 20, ahora 3, intenta facer parede por 17, cuidado que se vai veloz o xogador, ahora ten o 3, achica a defensa do Portonovo, empurrando afora. Afición do Lemos, que podemos ver animando os seus, e a afición do Portonovo na carada. Subiu aparexado, vai coller novamente o balón, o córner a favor do Lemos. Anima a afición do Lemos neste córner a favor. Cae un xogador do Portonovo, achégase o colexiado, fala con un xogador do Lemos e que se poña en pé, a subía, vai colgar, segundo pau, intentaba aí o xogador do Lemos, atalla Diego, tírase ao chan e creo que acaban de empurrar o colexiado, a ver se pon orden, non di nada ao respecto, esperen, parece que sí, vai a mostrar tarxeta amarela o xogador do Lemos. Mentras o Cancerbeiro do Portonovo está renqueante. Diego Padín. Saca o asubío colexiado, vai sacar o Cancerbeiro en largo, cabeceaba aí o número 3 do Lemos, cuidado, hay que estar atento Portonovo, volve a achicar, enviando arriba, tocando el taconazo, ahora la defensa do Lemos empurra arriba, cabeceaba aí, acaba cedendo o xogador do Portonovo, seu Cancerbeiro. Aí comete falta, o colexiado non amosa nada, ni di nada ao respecto, protestas do público en Baltar, da afición do Portonovo. Colga arriba, cabecea, lo Lemos, 23, envía, buscando outra banda, ten que correr a defensa, a chica arriba, ahora recae o 6, curta o balón, a trayectoria, o xogador do Portonovo, enviando afora, balón por Lemos. Vai sacar rápidamente, cabeceo, xogador do Portonovo, ahora volve a recuperar o Lemos, que volve a enviar o seu Cancerbeiro, volven a sair o Lemos, buscando sempre esa banda, intenta no centro do campo, volve a buscar a banda o Lemos, pasa en profundidade pero non hai ninguén, vai chegar os pés do Cancerbeiro do Portonovo, este vai sacar a súa defensa.
colexiado, non di nada. Balón Polemos, saca rápidamente o número 3, que parece que é o que saca sempre. Cabeceo o xogador Portonovo. Está a tocar o Lemos, cuidado, 10. Agarra aí, o colexiado deixa xogar e que continúe. Tenemos o número 10, busca a banda, o Lemos, busca espazos, o Lemos, ahora recúa atrás, novamente o número 20, manda arriba, corta o xogador do Portonovo, empurra fortemente, sae fora. Pide o colexiado balón, e de seguido aparece. Aunque ahora hay dos. Hay que sacar o balón. O segundo balón. Saca o Lemos. Ahora sé que pasó ahí. Parece que o balón vai ser por Lemos. Sí, é por Lemos. Vai sacar de banda. Subió colexiado, toca el número 20 do Lemos. Intenta amagar, intenta proteger o balón, envía o 9, despexa, recuando atrás o defensa. Diego Cancerbero envía arriba, presiona Portonovo na defensa. Ahora toca o número 23 do Lemos. Nesta banda, busca o pase. Tocado de tira su chan o Portonovés, cuidado, e a piques esquivo de calzar o número 17 do Lemos, ese balón envenenado, e por grazas, por un milagre non chegou, até o portero Portonovo, ten o balón, vai sacar Diego Padín. Empurra o balón arriba. Fai o mesmo de cabeza o número 23. Ahora Jesús Barbeito. Estaba posición co balón. El xogador do Lemos. Ainda que hai protestas do público do Portonovo. E vai sacar o Lemos. El longo. Vai sair o balón directamente fora. Balón por Portonovo. Volve a tela o Cancerbero do Portonovo. Diego Padín. Vai. Cuidado, a moza achégase o colexiado a falar con Cancerbeiro. O portero do Portonovo que non saque de seguida, achégase o colexiado, achégase o colexiado a falar o adestrador o con un do Lemos, creo. Está ahí el azul, lo Lemos, debía ser un ayudante o algo, o que se achegou, e mientras tanto o partido está parado, cuando corre el minuto 41. Detido partido. Está parado el colegiado.
os xogadores, tanto de un equipo como de outro. Creo que se trata de que tiraron algún obxecto ao campo e parece que vai falar con eles o número 20 do Lemos, pidíndolles que non fagan ese tipo de cousas, esos xestos. Aproveitan algúns xogadores para refrescarse, tomar auga. O Linier está a mirar ahora. El partido está parado. Efectivamente. Efectivamente, tratábase de algún obxecto que estaban a tirar. Sempre ten que haber no fútbol algúns energúmenos ou energúmenas que empobrecen o xogo bonito que é o fútbol. Lamentable, pero que non volva a acontecer, que podamos disfrutar deste partido, haya gañador ou haya vencido. O importante é a educación ante todo e o xogo limpio. O Lemos está intentando o ataque, desespérase o xogador do Lemos, corre rápidamente o xogador do Lemos para darlle o Cancerbero do Portonovo para que non perda tempo cando estamos no minuto 43 da primeira parte. Anda arriba, empurra. O balón sae fora. Vai sacar Juan Barbeito do Portonovo. Tocaba Charlie. Ahora intenta achicar novamente a defensa, recae o xogador do Portonovo. Charlie. O balón sae fora. O Linier está dirigido. Cando anuncian 4 minutos de añadido desta primeira parte no marcador, e será córner a favor do Portonovo. Centra, despexa a defensa do Lemos. Cuidado, oportunidade, empurra alta, unha mágoa. Oportunidade de Portonovo. Cuatro minutos de añadido nesta primeira parte. Cando corre o minuto 45, manda arriba, despexa o Portonovo de cabeza, volve a recuperar o número 4, busca aquí a banda número 23, ahora intentando facer de parede o Portonovo, tocando, enviando arriba, pero sae fora. Aplaude o adestrador Portonovo animando os seus. Cando saca o Lemos, saque largo, buscando o número 10. Ahora ten o Portonovo, tírase o Chan, o número 23. En última instancia tocou o xogador do Portonovo, polo tanto saca o Lemos de banda. Será o de sempre, o número 3, o encargado.
de novo 23, ahora intenta achicar, o rebote, dá no 9, cuidado, pero o balón vai sair fora. Anima a afición juvenil de Portonovo, donde se pode ver o cartel "Isto é Portonovo". O Lemos aí atrás da portería que defende Diego, animando o Lemos. Estaba aí lixeiramente, agora despexa o Lemos, aí e golpea o Portonovo arriba, que vai sair fora, balón po Lemos. En cuanto finalice esta primera parte queda terminantemente prohibido bailar el terreno de juego. Gracias. Están a avisar en megafonía que está prohibido subir ao campo de entrar no campo de fútbol, porque algúns creen que poden facer o que lle dá a gana. Vale, Tena saca o porteiro, a chica no centro, xogador do Lemos, vai a deixar pasar xogador Portonovo e sae fora. Cando creo que estamos no último minuto do desconto desta primeira parte, vai sacar de saque de banda o Portonovo, o número 4 do Lemos, golpea arriba, levando o balón, intenta tallala, protegido, número de Caio Chan, deixa continuar o colexiado, o balón vai sair por a outra banda, a subir o colexiado. Final da primeira parte, que está en táboas 0-0. Volveremos de seguido, non se vayan. Volvemos de seguida. Vai comezar a segunda parte de seguida. Está situado o balón casi no punto central, porque falta unhas décimas para que este ben situado do punto central. Chega os linieres e por aí amósase o colexiado, que parece que o toma con calma, leva un balón no brazo. Hai un balón o cancerbeiro do Portonovo, este botado fora. A ver, en canto a subir o colexiado, comezará a segunda parte deste encontro de playoff. A final para o ascenso a terceira. Fala Leti na megafonía no campo de Baltar, Portonovo. Ten situado o balón no punto central do Lemos. Mira o colexiado, reloxo. A subía, comeza a segunda parte, toca o Lemos. Empurra o balón arriba. Ten que achicar o Portonovo. E faino, enviando a fora. Por o xogador do Lemos na procura do balón. Mandan un balón. Ahora hai dous no campo. Tendrá que sacar algún. Empurra o xogador do Lemos. E agora saque de banda do Lemos. Saca en longo. Cabecea o xogador do Portonovo. Volve a tocar o Lemos. Recúa atrás o seu cancerbeiro. Ten aí o porteiro do Lemos. Temos o defensor, o número 18, que están todas neste partido, que está a defender moi ben. Todo hai que dicilo.
Manda arriba Olemos. Tocaba aí co peito o número 9. Ahora toca Portonovo. Vaise de carrerilla. Busca o pase. Achica o número 23. Recae novamente no Portonovo. Busca a banda. Avanza os metriños. Recúa atrás novamente. Están a pedir o balón aquí os compañeros do Portonovo. Intentan facer parede. Non conseguen. Recupera o Lemos. Prosegue o Lemos. Teñen que cazalo. E efectivamente caza o xogador do Portonovo. E o colexiado amósalle tarxeta amarela. Non tiña outro remedio que cometer falta o xogador do Portonovo, xa que avanzou peligrosamente o Lemos. Mentras, achégase o colexiado a preocuparse do estado un xogador Portonovo que estaba tendido no chan. Está a escribir o nome do xogador que cometeu falta. Recibiu a cartulina amarela e ahora a subiu o colexiado. Saca o Lemos. Manda arriba, cuidado. O balón vai sair fora. Balón por Portonovo. Vai sacar o Portonovo, saca de banda, moi longo, cabeceaba un deles. A ver se pode chegar ao Portonovo. Ahora a ver que fai. Manda aquí a banda. Corre o xogador do Portonovo, animado por a afición. Volve a estar o defensa do Lemos outra vez achicando o balón. Ahora o Lemos vai ao ataque, busca a banda. Cae o xogador do Lemos, o xa non di nada. Ahora ten o Lemos, ten o número 10, busca a banda. Recúa atrás, presiona o Portonovo. Volve a tela o defensa, o seguro defensa do Lemos. Ahora ten o 20, pase o compañeiro, pase profundidade o 10, achica como pode, pide falta o número 5 do Portonovo, pero o colexiado non di nada. Ahora comete falta. Séntate. Joder. Me cago en la mar. Home, é que non sei, se quer salir de personaje. Dalle marcha atrás. Sí, claro, podo, non? En fin, sen comentarios. Están a quentar os xogadores do Lemos naquela banda. Vai sacar o Concerveiro do Portonovo, a subía, manda arriba, despexa a defensa do Lemos, toca o número 19, pase o compañeiro, o número 20, busca a banda, adéntrase subindo arriba, pero achica o Portonovo, volve a recuperar, pase largo en profundidade naquela banda. Intenta protexer o balón o xogador do Portonovo, incluso creo que o colexiado non di nada, deixa xogar. Ahora ten o Lemos, corta o xogador do Portonovo, pero sin éxito. Ahora ten o Lemos, cuidado, ten o número 20, cuidado que recae no número 9, ten que tirarse Diego Cancerbeiro do Portonovo para proteger ese balón. Diego Padín. Saca rápidamente. Manda arriba. Buscando al compañero. Intenta controlarla. Ahora estaba ahí. Toca Portonovo. Intentando hacer paredes no centro del campo.
recúa atrás, levanta cabeza, busca a banda. A ver se adentra un pouquiño máis. Non o consegue. Volve a recuperar Portonovo, pero o golexado a subía falta. Di que falta a favor do Lemos. Nos interesaremos con estos sorteos de esta tarde. A subía de novo o golexado, xa que se acaba o número 4. Rápidamente está anulada a xogada e vos volverán a sacar de novo. Esta vez será o número 20. A subiu o colexado, a subiu o compañeiro. Vai facer parede co anterior nombrado. Ahora toca o número 10. Busca a banda, recúan atrás. Están a levantar a cabeza. O posible pase, o Lemos. Manda arriba. Corta e achica o Portonovo. Manda arriba buscando o dianteiro do Portonovo. Intenta irse, tírese o chan e o balón sae fora. Balón po Portonovo. Saca en largo, pero a defensa está atenta do Lemos. Por último, tocaba o xogador do Portonovo, empurrou na fora, moi alto. O balón saiu disparado do campo, así que sacará o Lemos. A afición do Portonovo animando os seus. Isto é Portonovo, co eslogan. Saca aí o Lemos, busca o pase, corta o xogador Portonovo. Cae cando intentaba rexeitar ese balón. O número premiado é o 228. 228. Mentras no Para a camiseta de España. está anunciando Leti Quedou unha persoa anónima. O número premiado é o 300. sorteo, 00. un dos sorteos que se celebra aquí neste campo. De no Portonovo intenta, ahora ten a defensa, busca arriba os seus. Así que arriba, vamos a ver se o Portonovo pode facer algún gol que lle dé a tranquilidade neste encontro. Recúa atrás a defensa. Golpeo Cancerbeiro. Está atento o xogador da defensa do Lemos. Vai seguir o Cancerbeiro do Lemos. Manda aí. Cuidado. Manda aí. Moi longo que Maguan. Chega ou non chega. Cando estaba vencido o Cancerbeiro, xa que salira da súa portería o porteiro do Lemos. Se fora un pase mellor, ao mellor cun globo podía sorprendelo. Pero desafortunadamente o pase non foi preciso. É moi longo, non pudo chegar hasta el, o xogador do Portonovo. Mentres a afición do Portonovo, animando os seus, fai o mesmo o Lemos. Aí atrás, na portería que defende ahora neste lado, o Lemos. E a ver, está a acontecer o xogador do Portonovo está renqueante, o colexado está a apuntar, vai haber troco. Juan Barbeito, polo número 4, Adrián García. Entra Adrián García.
Portonovo. Mentre saca o Lemos, vacío co seu defensa. Ahora busca outro defensa, outro lateral. Bota a carreira. Se achegou ao campo do Portonovo, pero están atentos o Portonovo, cortando aí. Pero o balón va a sair fora, ese pase non pode chegar ao xogador Portonovo. Así que sacará o Lemos. Saque de banda para o Lemos. Desde o centro do campo. Recua atrás, toca o número 20, manda arriba. Ahora recupera Portonovo. Busca o pase. Non consegue. Ahora volven a recuperar Portonovo. Tira o chan, o xogador número 10. Al piques de Roubala. E ahora sae o balón. Tocou no último intre o xogador de Lemos. E vai sacar o Portonovo. Volve a sair fora o balón. Saque de banda, saca o Portonovo. Cerca da área, volve a estar atento o xogador do Lemos, o que están todas, o defensor do Lemos, que empurrou o balón coa cabeza, sacando a fora. Hasta se mancou, tarrequeante no chan. Ahora ten o cancerbello do Lemos. Pásalle o anteriormente nombrado, o defensor do Lemos. Manda arriba, golpea forte, cuidado. A ver, en dous tempos se acolle, pois sí. Aunque creo que cometou falta. O colexiado fai aspaventos, pero non asubía nada. Chaco Cancerbeiro Portonovo. Manda arriba, despexa a defensa. Lemos. Intentaba ataque o Portonovo. Intenta roubar ao número 20. Toca o Portonovo. Busca a banda. Vai subir. Golpea, intentaba o centro. Despexou un xogador do Lemos. Enviou na fora. Balón po Portonovo. Vai sacar de seguido. Saca en curto. Golpea o xogador Portonovo. Recae na área. Ten o Lemos. Vai enviar o balón arriba buscando seu dianteiro, o número 17. Cuidado que intenta irse. Ten que acudir o xogador do Portonovo o rescate do seu compañeiro, enviando a fora. Vai sacar o Portonovo de banda. Despexan aí o xogador e sae fora. Balón po Lemos. Saca rapidamente. En cubrir a defensa do Portonovo, pero que non se complique. Vía arriba o defensor, o número 18, que están todas do Lemos. Ahora está a xogar no chan, o Lemos, ten o 15, envía o pase, ten que correr o xogador do Portonovo, ten que proteger o número 3 e o consegue o defensor número 3. A piques estivo de chegar o xogador do Portonovo, xa que arrancaba con furia, con velocidade, intentando coller ese balón, ese pase. Ahora colexiado, ¿qué está a dicir? La subió colexiado, saca o Portonovo. Cabeceaba aí, fai o mesmo a defensa. Cerraba. Ahora con o Portonovo. Despexa novamente o Lemos, que envía a mitad do campo, case.
toca o número 10, intenta recúa atrás os seus compañeiros, busca aquí a banda o número 19, fai o control, chama os seus, está a pedir apoio. Ahora ten o 20 do Lemos, busca outra banda, prosegue o 3, enviándolle o compañeiro na banda, pase en profundidade, cuidado, deixa pasar o Cancerbero, Portonovo e sae fora. Cando corre o minuto 61 da segunda parte, o partido está en táboas, 0-0. Vai coller unha lixeira carrerilla, subiu o árbitro frexado, vía fora. Volve a sacar o Cancerbero Portonovo por segunda vez. Empurra o balón fortemente. Vai se chega o xogador do Portonovo, protegindo o balón o xogador do Lemos, e sacará o Lemos de banda. Saca en largo, tocaba aí un xogador do Portonovo, recúa o Portonovo o Cancerbeiro, este golpea, sae arriba escorado e chega o balón ao público, fora, de sacar o Lemos, ten o número 20, bota a carreira, cuidado, achica o Portonovo como pode, empurrando o balón arriba, intenta irse o balón, e agora o Linier levantou o banderín, anima a xuventude de Portonovo. E a que non é tamén, hai que dicilo, a afición de Portonovo que está volcada co seu equipo neste posible regreso despois a terceira, neste partido de playoff, o último de playoff. Vai sacar o Portonovo. Ten o Portonovo, cuidado a ver se pode, dispara, está atento o defensor, o número 18, que están todas, hai que dicilo, está moi atento ese xogador. Fai un quebro número 4, madre mía, o que acaba de facer o número 4, vaya movimento de cadeiras, recae o balón o número 19, busca o pase, o compañeiro volve a tocar o número 19, recúa atrás o 20, ven aí, ahora o número 19, tira o xogador número 11 do Portonovo. Eloi do Portonovo tirouse aí para impedir o avance do Lemos, cando no marcador pon sustitución entre un xogador de refresco no Lemos, o número 7 entra ao campo. Rogeiro, parece ser, según está a anunciar Leti, la megafonía. Saco Portonovo, deseo o Lemos que vendía fora. Sacar o Portonovo de banda, anda arriba, pero corta o Lemos, o número 20 está atento, o número 23, cuidado ahí, perigo, tengo 23, ahora tengo 10, cuidado, perigo, número 23, amaga, tengo 9, cuidado, tiene que achicar o Portonovo se quiere,
non sufrir, unha non chega, porque Deus non quiso, golpea o número 19, ahora o balón, o rexeite, acaba dos pés do xogador do Portonovo. Comete falta, o público volvese tolo, coa falta cometida do xogador do Lemos, e pide tarxeta. A ver o colexado, a bolsa de tarxeta, o número 20, por esa entrada, o xogador do Portonovo. Falta cometida contra Lezcano. O xogador do Portonovo. Falta a favor do Portonovo. Vai sacar o Portonovo, a subiu o colexado. Corre o minuto 67. Toca o Portonovo, intenta adiantarse arriba, busca o pase en profundidade, fai o control, o xogador do Portonovo, busca apoios, pero o defensa do Lemos, ahora o recién incorporado do Lemos, está a cabalgar, pero ao final recupera o Portonovo, empurra arriba e atalla o porteiro do Lemos. Saca rapidamente, vai o ataque o Lemos. De novo, número 19, corta o Portonovo, empurra o balón e chega as mans do cancerbeiro do Lemos. Este saca rapidamente. Toma con paciencia o Lemos. Toma o número 20, busca aquí a banda o número 19. Desafortunadamente o xogador do Portonovo Eloi, o portonovés, militante nas filas do Portonovo. Falta cometida, falta a favor do Lemos. Vai sacar o número 20, será o encargado. Vai a colgar o Lemos. A subir o colexado. Colga, segundo pau. Cuidado, perigo. Cabeceo o xogador do Lemos. En la última instancia tocou outro xogador do Lemos que enviou fora. Por lo tanto, balón por Portonovo. Ese o graderío do Lemos, os gritos da afición do Lemos, mentras parece que o Portonovo a afición está calada. Hai troco no Portonovo. Entra a Brais. Entra con número 20 Brais ao campo e vai pa Casola, a ver se podo mirar a camisola, o número, non podo velo, pero bueno, anunciou no Leti. E bueno, minuto 70. Esto sigue en tabuas, saca o Portonovo, empurra o balón arriba, tocaba o defensor do Lemos, e recae o balón no seu cancerbeiro, saca rapidamente por o número 19, este busca apoios, corta o Portonovo, tocaba aí o Portonovo no medio, busca arriba a ver que pode facer, cae, ahora ten o Lemos, ahora ten o número 6, levanta a cabeza, busca algún compañeiro,
Pasa yo o lateral, intenta irse. Ten o Portonovo, Colexado deixa xogar, seguir o encontro. O balón acaba no campo do Lemos e saca o Cancerbeiro rapidamente. Ten o 4 do Lemos. Adormece o balón, pensa as cousas antes de pasala. Pasa yo compañeiro, tocaba un xogador do Portonovo, intenta controlala. Lescano, demasiado longo, vai sair fora. Ten o Cancerbeiro do Lemos. Saca rápidamente o Lemos. Anima as gradas de Baltar. Grandes e pequenos animando o seu equipo. O Portonovo Sociedade Deportiva. Chega o Colexado a falar aí un intre do Cancerbeiro mentras está tendido no chan o xogador do Portonovo. Dándole reflex, está mal que diga marca, pero bueno, é unha broma. Incluso hasta o Colexado recibe tamén reflex. Ou polo menos aquela é o que se utilizaba. Parece que xa pode continuar o xogador do Portonovo. Xogador do Portonovo que fagan rebumbio, que grite o graderío e a afición do Portonovo. Mientras está detido o encontro, parece que fai aspaventos o adestrador do Lemos a ver se pode continuar o partido, mentras o Colexado dalle o balón ao Lemos. Saca rapidamente, busca aquí a banda o número 20. Ten o 6, espera o 10, busca a banda, seu compañeiro, que volve a recibir o 10, recúa atrás, seu compañeiro defensor. Este levanta a cabeza, busca o número 20, volve a tocar, a defensa, presiona o Portonovo, a Piques estuvo de sorprendelo. Sigo Lemos tocando no seu campo, ahora intentan avanzar un pouco máis e a subir a falta a favor do Lemos. Falta o Lemos, minuto 75. Ahora as dúas aficións están a animar nestes últimos minutos do encontro. Ahora tocaba aí o número 20 recuando atrás, aí se facer con o 8. Busca a banda o recén incorporado nesta segunda parte do Lemos. Pasa Llodet, cuidado, perigo e a talla o Cancerbeiro moi seguro do Portonovo, a talla en un tempo, non foi preciso a tallar en do tempo. Anda arriba Lescano, pasa o compañeiro, non pode chegar Lescano, intenta o dianteiro avanzar,
vi que saiu Lescano, pero o Colexiado di que non, que o balón era para o equipo contrario. Ahora avanza o número 9, cuidado, está a tocar o 4, tira o Chan, espera, vai pitar falta, tirouse o Chan para o xogador do Portonovo para despexar ese balón que tiña case controlado o número 10 do Lemos, e o Colexiado achegouse a falar con eles e pide asistencia. O Colexiado pide asistencia, pero parece que xa se erguen o vai ser atendido fora do campo. Parece que non necesita nada. Mentras na megafonía anunciase o número ganador do sorteo, dun dos sorteos que se celebra neste campo de Baltar. Saca arriba o Portonovo e chega a outra portería, as mans do outro cancerbeiro. Saca rapidamente número 20, Chicos, 15 minutos, busca a banda, cuidado, pase profundidade, pero non chega o compañeiro, xa é fora. Balón por Portonovo. Anima o Lemos, o ese aí, o final do campo de Baltar, a afición do Lemos. Cuidado. Ahora ten o 20, cuidado, colga perigosamente, cabeceo, xogador Portonovo. Ahora despexa, chega ao medio do campo, pásalle o compañeiro, Lescano, corre Lescano como unha lebre, está na área, pero protexe o defensor, saeu fora. Lamentase o xogador do Lemos, pero evidentemente deuse conta de que había saído o balón. Balón por Portonovo. Subiu o Colexiado. Vai facer o córner o Portonovo. Protexe o Lemos a portería. Ui, tocou lixeiramente xogador Portonovo e saleu un pouco escorado. Oportunidade de Portonovo. ¿Cuánto crees que añade? Joder, que non sodes miniños de chata. Calada a boca. Ahora está o 20. Ou sodes miniños da teta. Ahora o 20. Ahora ten o número 6. Ahora busca o lateral, o xogador do Lemos, o recién incorporado nesta segunda parte. Vaise, pero encontra un xogador do Portonovo. Volve a intentalo o xogador do Lemos, recupera o Portonovo nese espazo. Colga arriba, cabecea do Portonovo, ahora co peito, empurra o balón arriba, pero recupera o defensor do Lemos, tocaba lixeiramente o Lemos, ahora recupera o Portonovo, ahora busca a Lescano co balón, empurra atrás, e o Colexiado está a avisar o xogador do Lemos, pero parece que non lle vai a mosar ninguna tarxeta, solo amonestación verbal. Cae o xogador do Portonovo e será saque do Portonovo. A ver se deixa o xogador do Lemos
facer o saque. Cando corre o minuto 81 da segunda parte neste encontro de playoff, a terceira, ascenso a terceira. Colga o Portonovo. O recén incorporado do Lemos, pasaba o compañeiro número 10, que colga arriba buscando o dianteiro, este non pode chegar e o balón sae fora. Vai na procura para que non perda tempo o xogador do Lemos, para que saque rapidamente o Portonovo, e vai sacar o Portonovo, saca rapidamente, cabecea, a ver se chega o xogador do Portonovo, caen os dous xogadores ao chan, o colexiado non di nada, o balón teno o cancerbeiro do Lemos, que golpea arriba, despexa como pode o Portonovo, a ver se pode, non pode, van aí o que poden o defensa do Lemos. Ahora ten o Portonovo, a ver se a pasa, está na área, cuidado, pase da morte, non, que magua o pase, corría o xogador do Portonovo, vai centrar, cuidado, a chica defensa do Lemos. Non había ninguén, unha magua no segundo pau. Ahora envía fora o xogador do Portonovo cando corre o minuto 82. Concede o señor colexiado o troco no Portonovo. Entrar Queco ao campo, o que non sei quen, perdón, o que non sei quen será o sustituído, que vai pa Casola. Parece que algo está a pasar aí, como a perder. Que pasou aí? Parece que está a poñer paz o colexiado. Aplaude Baltar. Vai entrar Queco tamén, o número 2 do Lemos, que tamén se prepara para sair ao campo. E vai o compañeiro para Casola, do Lemos. Acaba de anunciar os xogadores que entran e van para Casola na megafonía Leti, a speaker do Portonovo. Que no Portonovo, oportunidade, Portonovo dispara, envía fora, oportunidade do Portonovo, unha magua que non se convertera no primer tanto. Lo Lemos arriba, ahora pase en profundidade buscando recén incorporado Lemos, batalla, acaba de ter unha oportunidade de ouro Lemos, menos mal que estivo atento e con reflexos o cancerbeiro do Portonovo, manda arriba o Portonovo buscando punta, pero aparece o número 18, que están todas o defensor. Ahora 9 ten que sair. Falta. Acaba de poñer de OP. A ver que di o colexiado. A ver que di o colexiado. O respecto. A ver se amosa tarxetas. Primeiro a cometer o falta. Non sei se
injustificadamente ou por incidencia o porteiro do Portonovo e despois acabaron con outro xogador do Portonovo, aínda que se levantou de seguido. Amosa tarxeta amarela o xogador do Lemos. Segue renqueante o xogador, o cancerbeiro do Portonovo. Diego Padín pide asistencia. Asistencia pide o colexiado para o porteiro de Portonovo, que segue renqueante, tirado no chan. Mentras o Lemo, a afición está a animar os seus. Ora fai o mesmo o Portonovo. Os hooligans. Recordamos a todos los espectadores que por motivos de seguridad y seguir la normativa vigente está estrictamente prohibida a entrada del público tras el show o finalizar el encuentro. Rogamos a toda la afición, tanto de un equipo como de otro, que permanezcan a las gradas y colaboren con personal local para garantir una salida ordenada. Evitemos sanciones para el club y para los mismos. Gracias. Está a avisar na megafonía que o remate do partido, por favor, non se achegue nin entre no campo. Cando vemos o Corpo de Seguridade, a Guardia Civil, no encontro, por seguridade, vai sacar o porteiro do Portonovo. Golpea. Tocaba aí un xogador. Ahora toca o Portonovo. Chega as mans do porteiro do Lemos, que vai facer o mesmo. Vai colgar. Colga o balón arriba. Vena o Lemos, cuidado, perigo. Achica o Portonovo buscando a banda, pero vai sair fora. Deixa pasar o xogador do Lemos. Vai sacar de seguido. Está a pedir os seus que se adianten. Cada vez vai sacar máis próximo. Ahora recúa o balón o seu cancerbeiro. Cando corre o minuto 88 da segunda parte. Tena o Lemos. Busca o recén incorporado o xogador. Cuidado. Quinta a irse. Cuidado, 9, dispara. Bate no xogador do Portonovo. Ahora ten o 7. Cuidado, perigo do Lemos. Recúa atrás. Busca o pase. E perde. Aplaude o Portonovo. Afición nesa pérdida do Lemos. Vai sacar o Portonovo. Minuto 89. Contra atrás, tic-tac, tic-tac. Falta un minuto o tempo reglamentario, mas non se sabe o añadido. Asumiu o calexado. Adiántase o cancerbeiro a chegar o balón os seus compañeros do Lemos para que saquen de seguida. Subiu o colexado, saca o Lemos, cuidado, perigo. Cabecea o xogador do Portonovo, enviando a fora, arriba, quero dicir. Volve a fazer o mesmo, recae o balón no 20. Intenta o pase, achica o Portonovo, non pode chegar. Está no campo o balón, corre o cancerbeiro do Lemos. Corre unha carreira, botando arriba, buscando os seus dianteiros. Ao final, parece que se acaba de romper o xogador do Portonovo. Téndese no chan. Botou unha fora, pero creo que se mancou. Está tendido no chan.
A afición do Portonovo co eslogan "Isto é Portonovo", animando os seus. Aplícanlle aí o xogador do Portonovo e a ver se pode continuar. De no 20, sentaros. Ahora cometen falta, olemos en ataque. Deixa que entre o xogador Eloi, o número 11. Volve a entrar ao campo Eloi, xa que deixou o colexiado. Cúmprese o minuto 90. A ver canto añade o señor colexiado. Saca o Portonovo. O partido está en táboas a ceros, pero o Portonovo ven de vencer pola mínima no campo do Lemos. Vai sair o balón fora. Tírase o chan, achicando o balón o Portonovo. A afición do Portonovo animando os seus. Vai sacar o Lemos. De banda, sacan curto. Tocaba o número 8, ahora colga o compañeiro. A chica de cabeza. Volve a tocar algún xogador do Portonovo. Intentan proteger o Portonovo, pero recupera o Lemos. Ten o número 20, ahora ten o Cancervello do Lemos, que vai empurrar o balón arriba. Recae no número 10, a chico Portonovo. Cometenlle falta. O colexiado a subía. Está atendido o xogador, mentras a afición do Portonovo anima. Portonovo busca arriba, pero está atento a la defensa. Home de sempre, do Lemos, que está a ser brillante, hay todo que decirlo. Pero o Lemos manda desesperada arriba, cabecea o Portonovo, recae no defensa, o número 18, cuidado, perigo, paséase. Chega tarde. Eu creo que a enviou fora. Sorprendentemente o colexiado di que córner, cando creo que é evidente que o xogador do Lemos empurrou na fora. Increíble. Vai ser córner a favor do Lemos. Ten que ter cuidado o Portonovo. Colga arriba, primer pau. E sae fora. Pero volve a ser córner. Segundo córner a favor do Lemos. Minutos finais. Esto é de infarto. Colga outra vez. Achica o Portonovo. Corre o número 2 para facerse coa posición do balón do Lemos. Empurra fora. Ahora ten que achegar a poñer orden ao colexiado. Vai sacar tarxeta amarela o xogador. Bueno, estamos pendentes de que diga o añadido, que se vexa algún rótulo ao respecto do añadido, porque eu creo que xa se cumpleu o minuto 90. O balón sae fora. Minutos finais deste partido que pode ser histórico. Pas aspiracións do Portonovo. Sería o regreso a terceira neste
Último partido de playoff de ascenso. Vai sacar o Lemos. Empurra arriba, cuidado, perigo. Ten que defender o Portonovo como pode, achicando o balón. Intenta o Portonovo. Pasa o compañeiro, Lescano. E pita fora de xogo, non? Ahora comete falta. O colexiado non estaba atento. Incluso eu estaba a mirar a outro. Ahora aí cométese de todo. O colexiado non mira atrás. Non sabe o que acaba de acontecer. Ahora o adestrador do Lemos empuxa violentamente a un xogador do Portonovo e o árbitro expulsa con tarxeta rosa o adestrador do Lemos por mala praxis. Vai sacar o Lemos a desesperada de no Cancerbeiro, minutos finais, a ver si pita aparexado. Anda arriba, colga o Lemos, cuidado, a chico Portonovo, vai correr o número 20 do Lemos. Presiona, volve a ter o porteiro do Lemos, vai na mandar arriba, desesperada. Recae en Lescano, o xogador do Portonovo, tan fora de xogo, o número 9, ten que restela, ahora sí, ten o número 9, vaise, vai un quebro, outro, prosegue, vai o número 9, tira, gol, gol, Portonovo, gol, gol. Alegría de toda la afición do povo de Portonovo. Póñese pé, agitando as mans, gritando Portonovo, Portonovo, e acaban de conseguirlo. Cando falta nada, o Lemos está desesperada. Volve o colexiado a actuar. Volve a sacar algún componente do Lemos, tarxeta roxa. Volve a sacarlo, incluso un compañeiro acompaño para que saia do campo. Ahora tan gana, lamentable o que está a acontecer. Lamentable, chega a Guardia Civil, o Corpo de Seguridade, a avisar a algún xogador do Lemos que non se están a comportar. Chega a policía local. Achégase a policía local. Volve a aparecer en acción outro Guardia Civil. Os corpos de seguridade están a poñer orden. A ver que fai o colexiado. Mientras alá está desesperada a afición do Lemos. Tuvo que entrar os corpos de seguridade a poñer orden, a Guardia Civil, entre eles e a policía local. Senta, que non me cabeo. Achégase policías locais, perdón, a Guardia Civil. Sabíamos que iba a ser un partido complicado. Anima o Portonovo. E a ver que fai o colexiado. Objetivo conseguido.
Achéganse os xogadores do Portonovo, o graderío, a afición do Portonovo a abrazarse con eles, celébrano o Portonovo e aplaude mirando para aquí, para esta grada, e obxectivo cumplido. Bueno, que dicir, que foi un honor estar aquí no campo de Baltar, Portonovo, grabando este partido, aunque bueno, ahora están facendo unas bengalas, algo que non é moi aconsejable, pero é a afición que se volca co equipo de noso povo, o Portonovo Sociedade Deportiva. Achégase a Guardia Civil, hai nenos, eso que se comentou que non se e que se fora ao campo. Vais escoltado o colexiado pola Policía Local e a Guardia Civil, ou polo menos acompañado os vestuarios, entonces a afición e os xogadores de xuvenils, algún que outro rapaz achégase ao campo, aínda así na prohibición, os medios de prensa intentar fotografiar o Portonovo, e ahora mesmo está a megafonía que está a acoplarse. Obxectivo cumplido, Portonovo de terceira. Gran ano por Portonovo, un gran esforzo destes chavales que compoñen este equipo e que han feito posible este ascenso. Enhoraboa. Pois nada, como sempre, dicirles que visiten Portonovo, o pobo mariñeiro a carón de Sanxenxo. Sen máis, despídome e hasta outra. Eso sí, habrá que celebrar esta victoria, este ascenso a terceira. Chao, hasta logo, hasta sempre. Vémonos.